A que cheira, papá? Cheirache raro? Pois tes razón, algo fede. Será mellor que lle preguntemos ao Tigre do Futuro. O Tigre do Futuro, o podcast de A que cheira, papá. Benvidas un día máis ao Tigre do Futuro, o podcast que facemos dende o magazine cultural A que cheira, papá. Si, tranquila xente, son Guillermo Rodicio e non o doppelganger maligno ou un sustituto de última hora. Simplemente estou aqueixado por algún tipo de virus, non sei, nasal, que sustitúe a miña fermosísima voz radiofónica por esta voz de camioneiro. Non vos asustedes, simplemente vos hoxe estades o programa dirixido por esta persoa alternativa que ten esta voz, unha personalidade radicalmente diferente. Non significa isto que non vayamos facer o programa, porque evidentemente estamos aquí e estamos grabando e me estáis escoitando. O que significa é que, bueno, o tigre é unha amante caprichosa e a veces hai que facer pequenos sacrificios e gravar hora e media de programa cando igual agora xa non é o que te está pedindo directamente. O que sí, aínda que vamos a gravar, vamos a intentar facer algunhas partes onde me toca a min falar máis sintéticas, por exemplo, estas entradillas que adoito facer. Simplemente hoxe quero dedicarlle o programa a todos os profesionais da medicina, en particular a medicina pública polo que me atinxe a min, que loitan día a día para evitar que sexamos carcomidos por todos estes elementos planetarios que intentan, por agora sen éxito, acabar con nós, quizáis con algo de razón. En fin, repito que, aínda que non o creades, eu son Guillermo Rodicio e para acompañarme nesta ordalía de hora e media en forma de programa radiofónico teño hoxe comigo as mellores compañeiras. Anda por aquí o Rubén Amado, que se tivese que comparar cunha enfermidade, eu creo que sería o bacilo de Koch, porque non teño moi claro que fai, pero ten un nome así como moi exuberante e misterioso. Eu penso que representa moi ben o Rubén. Que tal, Rubén? A mellor enfermidade é a meningite. Como que a mellor enfermidade? É a peor. Por isto. É a mellor, a máis eficaz. Claro, porque al que non mata lo deja tonto. Entonces, é como ten entradilla de superhéroe ou de luchador de lucha libre. A máis, gústame moito. Eu tive meningite, un saúdo. Real. E sabemos que non está morta, vale? E de logo... Así que... A meningite é a enfermidade que te mata porque te inflama as paredes da cabeza. É fascinante, tío. Como que demostra que estás como nun oco e con que sexa un poquitín máis pequeño do que lle toca, palmas automáticamente. É perfecto. Pero tamén afecta o desenvolvemento físico, pode ser. O sea, además da cabeza non afecta tamén... No, pero a meningite é inflamación das... Bueno, que fale a médico. Algo tempo. Neste caso o paciente, así que non xulgo, non digo nada. Bueno, esa que escoitades de fondo é Violeta Pérez, que é a nosa experta en saúde mental, e precisamente por iso xa teño que comparar cunha enfermidade, comparo a co síndrome de Estocolmo, fermosísima cidade, minusvalorada en xeral, pero un pouco cara, non sei como aplica eso a metáfora. Que tal, Bio? Moi ben, aquí con meu síndrome de Estocolmo todavía non me quero volver. Currando moitísimo, mantendo o sistema público de saúde, a pesar das secuelas da meningite. Son moi evidentes cada vez que abro a boca. Baixaron moitísimos requisitos en Inglaterra para ser médico, joder. E por último está por aquí tamén o Darío MJ, que había moito que non se viña polo tigre, precisamente por iso se teño que comparar cunha enfermidade, comparo coa peste negra, que non no sentido de que queramos que volva, pero sí que, bueno, que había moito que non viña, vale? Que tal, Darío? A peste negra ainda existe. Aí a deixo. No, ti tamén, por eso digo, ti estás nalgún sitio. Non tes a mesma preponderancia que tiñas, pero podes vir a tocar os teus greatest hits, sabes? Estás facendo algunha referencia aos gases de Dariz?
Esto era... Eso sí que é peste negra, eso sí que é Era, peste era negra. Deep Lore só para a auténtica xente fanática do Tigre do Futuro que pode pillar, sabes? Ahora hai xente buscando vacilo de Koch a ver que coño fai de verdade para ver por que Rubén é vacilo de Koch, como se, sabes? Eu estou xerando... Vacilo de coque en castelán é vacilo de tos. Que? Era unha broma, era por de Madre mía, coque. esto, ves, por eso non viñas, Darío, por eso non viñas. Baneado. Ai. Bueno, xente, como sei que todas está... Bueno, recordemos que despois de toda esta entradilla na que eu demostro as miñas dotes de camioneiro, estamos aquí para contar historias neste podcast onde entregamos historias ao noso oráculo. Sei que todas estáis desexando entregar esas vosas historias ao oráculo, pero precisamos dunha pregunta para achar a orde. Como o tema hoxe é o das enfermidades, vou directamente por aquí e vou vos preguntar cal foi a última vez que estiveches tan enfermos que acabaches tirados en cama, durante canto tempo e que fixeches para aguantar esos días de convalecencia? Pois debeu ser a semana de Nadal. Estuve tiradísimo, o sea, non estuve tirado porque tiña que traballar, Vale. pero en canto tuve un día libre fui en plan, pum, vegeto. Tireime. Confiei demasiado na miña capacidade de aguantar, que parecía un catarro, entón non sei o que, pero fui este catarro que tiña todo o mundo, que estaba todo o mundo cao. Sí, eu pillei unhas semanas antes, de feito, é a anécdota que teño eu. E non fixeches nada especial, porque máis xusto che coincidiu en Nadal, non tes como algún pequeno rito de cando estás enfermo desto de... Eu que sei. Despertei o pensamento máxico, entón comprei mel e mandarinas. E despois vin que o mel realmente non fai nada. Pero bueno, eu sentíame moito máis sano bebendo mel. Pero é efecto placebo, non é o rollo este da fame nuclear, que é como rollo o teu corpo ten fame da cousa que che vai sanar, que supoño que non, porque senón pues, seríamos inmortais, non? Pero me gusta como teoría. Non, supoño que o leite con mel sabe como a medicina, entón sugestión. Pois eu en realidade un pouco antes tamén pillei aí como a principios de decembro unha gripe A que me deixou tumbadísimo, Había anos que non colleu unha gripe destas de que te deixa 3 días en cama momificado. O que pasa é que eu sí que cando estou enfermo así de media duración, o que fago é lerme tochazos e aproveitei para lerme Dune, que se vai estrenar agora a película. Bueno, cando isto se estrene, a película xa se estrenou, probablemente moitos de vos xa a biches. Quizáis algún de vos escoitaches o especial que probablemente lle fagamos no Valeiro perfecto. Pero bueno, intento aproveitar cando estou así convaleciente para ler esos libros que no diario non tes como tempo para ler. Depende da enfermidade tamén, supoño. E vos? Eu foi cando tiven Covid en verán. Bueno, verán, foi setembro, de feito. Foi agosto, creo. A finales de agosto, sí. E estiven malísima, estiven que non tiña moitísima febre, foi porque a segunda vez que o tiña. Era a segunda vez, foi como máis light, menos heavy que a primeira vez, pero deixoume baldada igualmente. E sinceramente estiven vendo telebasura as poucas horas do día que estaba experta. E o peor é que tiñamos uns colegas de visita, entón tiña que baixar, socializar con eles no patio da casa en plan con doble mascarilla. Joder. Bueno, foi bastante horrible. Pero sí, vin todas as temporadas de Queer Eye. Hai programóns en Queer Eye, no... Totalmente recomendado. Buf. E porque todos os problemas de todo o mundo solucionanse cun corte de pelo e unha casa nova. E xa está. Home, unha casa nova, a verdad que axuda bastante, casa sempre. Que conste que hai como varias concomitancias, bueno, literalmente é o mesmo, non? Pero varias concomitancias entre estar enfermo e estar de resacote. Bueno. E unha desas, polo menos no meu caso, é precisamente que a resaca, como sair de noite te cambia un pouco o horario, e estar enfermo tamén, porque acabas como dormido Sí. polo día e tal. Acabas vendo telebasura a horas rarísimas. Estás como ás 3 da mañá vendo a tele porque non queres facer outra cousa, e é como os únicos dous contextos onde vexo a tele ás 3 da mañá enfermo e resaca. Tal cual. E cousas, sobre todo, algo que non me fixera pensar moito, porque dache como este tema de estar como moi embotado a nivel mental, o COVID. E non podía facer nada. Tiña un montón de cousas que ler, tiña un montón de cousas que... Nada, non fixen absolutamente nada máis que ver Queer Eye.
Non fala ben de Cuirai, que conste. Podo velo co 10% do cerebro funcionando. Ai, aparte sempre Sí. acaba ben, entón que máis queres nesta vida? Xa, eso sí, necesitas eso un sí. pouco de esperanza, non? Xa está. E ti, Darío, que? Eu, pois, como a ti, a principios de decembro, e ademais coincidíome que tivera unha entrevista e estaba con o nariz vermello, goteando mocos, case sen poder falar, e xusto foi sair da entrevista e ter como 40 grados de febre, bueno, 40 non, pero 39 grados de febre e chegar a casa, tomarme na cama e quedarme aí todo o día. Entón estive Darío, fatal. que estarías disposto a facer por esta empresa? Estar aquí ahora mesmo. Horrible, horrible. Paseino fatal, a verdade. Pero bueno, despois o bo é que grazas a eso en Navidades non tiven nada, entón estive máis ou menos ben en Navidades, entón Xa xa ves. fei. Ves, Rubén, nos, joder, axendamos ben as Claro, enfermidades hai para que que non saber cuadren con cando vacacións. Buah, que además Verdadeira vamos... mentalidade proletaria. Bueno, eu na hostelería non tiña vacacións, entonces, que máis dá? Xa tamén. Xa. Que non vos dá rabia a xente esta que nunca se pon enferma? Que di en plan, ai, non me colle un catarro dende 2016. Vete a cagar, tío. Non sei. Non és boa persoa. Esa xente é el protegido de Bruce Willis. Descubre que poden sobrevivir a calquera cousa. Bueno, outro día eu estaba cuns compañeros de traballo e había dous, un deles ten 28, 29 e a outra ten tamén 29. E ningún deles fixerase unha analítica na súa vida. Que vos parece? Literal. Ningún. Dixen, I've never had a blood test. E eu en plan, que? Pero os dous, yo tampouco. Eu, que? Ai, que bonito. Como, nunca fun de campamento, sabes? En plan, que curioso. En plan, esto é rarísimo, xente. E dai Non modo deberías ter revés. tanto... Vos tivechedes todos os análisis de sangre, non? Sí, claro. Joder. Xa solo os que cada- che pide o médico cando estás enfermo. Claro. E a veces simplemente por... Non é como que hai que facelos cada X anos. A partir dos, Bueno, a dos ver, 30... eso cando eres un pouco máis maior, eso a partir dos 30 non teño moi claro. Amigo meu médico pídeme, dime, bueno, facer unha analítica cada 3 anos nin tan mal. Algo así me di. Eu codo que as analíticas as tiven, pero xa cando tiña máis de 20, 28, En 27. serio? Eu coido que antes non tive ninguno. Que Pero, fuerte. ou tiven, pero claro, dirían yo vos pais, non a min. Entón non me lembro. Claro, parece como- de bebé, ¿no? De bebé Claro. todo. Igual non me lembro, xa de pequeno seguramente tiven algunha, pero de maior non me lembro se tiven de pequeno non, pero Pero non tes o recordo da mariposiña, que era a agülla pois, esta, hostia, que pois tiña sí. dúas aletas verdes. Que sí, home, que sí. Bueno, sí, entón igual sí, de pequeno fixeron algunha, pero claro, non me lembro tampouco. Fixo tan ben o médico que nin che pareceu que che collían sangue, tío. Cuidado, O sea, cousa. cuidado, Bueno, pues temos un pequeno atasco en decembro, así que vamos a facelo por orde inversa e vamos a dar a primeira sección do Tigre a Darío. Porque aquí mando eu dá exactamente igual o que respondades ás preguntas. One more time. Así que, Darío, de que nos vas a falar hoxe? Pois hoxe vou falar do posadismo. Ia falar sobre todo do posadismo porque é unha cousa bastante interesante que me ocorreu, bueno, que se me ocorreu outro día. Estaba vendo unha serie de televisión e dixo, pois, por que non falar de alienígenas aquí no Tigre, non? Outra vez. Entón, vou falar das dúas cousas que máis me gustan. Unha é o socialismo e outra cousa son os alienígenas. Entón, todo que sexan esas dúas cousas fusionadas parece incrível. Entón, que é o posadismo? Está sonando de fondo Britney Spears featuring o himno da URSS. Outra vez tamén neste programa. Gracias. Vamos a falar de quen era o posadismo, quen era que creou o posadismo. Temos todos a un argentino que foi o creador do posadismo, que o seu nome non era Posadas, contra todo isto que pensades, sino que era Homero Rómulo Cristalli Frasnelli. Claro, o nome era Homero Rómulo, os pais filólogos filólogos clásicos os dous, Os pais falaban grego e latín respectivamente e non se puñan de acordo. ou italiano. Un oye grego e outro latín o fillo. Sí. Pois en realidade os pais eran inmigrantes italianos que viñan do pobo de Matera.
Entón, bueno, Homero Rómulo Cristalli Frasnelli chamábase con su pseudónimo J. Posadas. Entón, este era o nome, como vedes, moi sinxelo. Naceu en Argentina. Era... Menuda mierda de mote, sinto. Podendo chamarte Homero Rómulo, escoller J. Posadas é mentalidade de perdedor que flipas. Bueno, pero pero- bueno, non o quero xulgar. O que Non o quero xulgar, Darío. O que Posadas o nome, pois son así bastante ben, como un tío serio, non? Tío, serio. Más serio que Homero Rómulo. Homero Rómulo, tío. Claro, pero va, non sei. A verdade é que non sei por que se puxo este nick, como que nick. Este Nick. Este nick. Era o seu nome de internet, vale? Non, No, todos temos non o algo descarte, así, vale? non o descarte. Bueno, a cuestión é que es o señor Cristalli, a partir de Pero en que ano naceu? Danos un pouco de contexto temporal. Naceu en Argentina de inmigrantes italianos, alá polos anos 10, creceu Vale. nunha intensa pobreza, non? Eran 9 irmáns, tras a morte da súa nai, porque a súa nai morreu cando ele era pequeno, ele e os seus irmáns tiveron que pedir esmola aos veciños e facer traballos ocasionais por uns poucos céntimos para sobrevivir, non? O que sucedeu con eso é que a desnutrición deixoulle uns problemas de saúde permanentes, pero aparte diso tamén influenciou bastante as súas opinións sobre o capitalismo. Na década dos anos 30 fíxose famoso porque xogou como futbolista de primeira división, porque xogou en Estudiantes La Plata, que isto non o sabíades, pero tipo foi futbolista profesional, vale? Entón, É que non me levaban a camiseta J. Posadas. esa é a miña dúbida. Ou Homero Rómulo. Que non sei, H. Rómulo, sabes? No, dame vergoña a Homero, pero Rómulo. o Cristalli, que tamén soa bastante ben, non? É que Cristal Como mola un pouco bastante. nome de futbolista, ¿no? Claro. Sí, sí, sí. E aparte de xogar nos Estudiantes La Plata, tamén foi zapateiro, de feito organizou un sindicato de zapateiros e traballadores de coiro en Córdoba, en Argentina, non? Na Córdoba Argentina, non Córdoba de España. Durante ese período postulouse como candidato na provincia de Buenos Aires para o Partido Socialista Obrero, e despois diso uniuse ao Partido da Revolución Socialista, que se afiliou á Cuarta Internacional no ano 1941. O Partido da Revolución Socialista declinou bastante rápido e en 1947 Cristalli e Dante Mirazzoli fundaron o grupo Cuarta Internacional como un pequeno círculo de militantes obreiros comprometidos co trotskismo. Como vedes, pois vanse creando, escindindo, etc. A clásica historia dun partido de esquerda. Sempre. Eran trotskistas nos anos 60, vale. O sea, está ben, está ben. Nos anos é 40, importante. estamos nos anos 40. Bueno, nos anos 40. Bueno, tamén nos anos 40 xa ser trotskista. A finais dos anos 50, Cristalli funda o Partido Obrero Revolucionario, o POR, onde adoptou o pseudónimo que xa mencionei antes de J. Posadas. Baixo o seu liderado, o Partido Obrero Revolucionario adopta unha posición única dentro do trotskismo, onde fusiona as ideas do marxismo coa crenza na necesidade de establecer contacto con civilizacións extraterrestres avanzadas. Buah. Me interesa. Esta visión, aínda que controvertida, atrae a seguidores e xera un interese considerable na prensa internacional. Encántame a posición única. Non estou seguro de que sexan os únicos, pero case está aí apostando que son os únicos que mesturan trotskismo e alienígenas. Isto o máis seguro que non creo que haberá moitos que mesturan esas dúas ideas. Bueno, igual algún alienígena por aí que é trotskista. É verdade, algún alienígena trotskista. Claro que non estamos valorando. Claro. Igual nos outros planetas o trotskismo foi o que triunfou e a picadora de xeo foi no sentido contrario. Efectivamente. Pois no partido de Posadas é algo curioso porque algúns destes loitaron na serra de Guantánamo. Por exemplo, un deles era un compañeiro próximo de Fidel Castro que navegou no Granma no 1956 e de feito este Partido Obrero Revolucionario tamén fundouse en Cuba e comezaron a organizar unha rede na clase obreira cubana, onde se presionaba pola formación de soviets e a nacionalización da industria e a expulsión da base militar de Guantánamo. Espera, perdón. Entón, en Cuba, o Partido Obrero Revolucionario Cubano Sí. é o porco. No. Bueno, era non sei se tiña o cubano non o tiña, vamos, nas siglas. Vale. Era Partido Obrero Revolucionario Trotskista. Entón sería O PORT, Porto. en todo caso. Pero entón,
que os, o sea, son o único partido argentino que colaborou coa Revolución Cubana. Non houve outros comunistas argentinos. Non, houve Bueno, máis, igual, pero non. simplemente era para saber que eles eran comunistas, de que tamén eran militantes, que non eran só de estar aí no sofá. Vamos, é que tiveron esta sucursal, como digamos, no que é a Cuba de Fidel Castro. Vale. Non perdían a noción comunista polo tema dos alienígenas. Claro, O que queremos destacar. Digamos que Vale. eran practicantes, dixémoslo aí. Pois o parceiro Port en Cuba, o Partido Obrero Revolucionario Trotskista, tivo bastante poder e ao parecer isto incomodoulle a Fidel Castro e deulle mano libre ás súas tropas pois para ao seu partido para reprimir aos trotskistas ata que case todos os seus membros foron arrestados en Cuba. Que fuerte, tío. Sen embargo, Pobres trotskistas, tío, non paran de perder, a verdade é que sí. É como o Depor baixando a terceira, tío. Unha cousa. Normalmente, voltando a Argentina, Posadas e os seus seguidores alíñanse inicialmente con Michel Pablo, o secretario internacional da Cuarta Internacional no ano 53, e comezaron a ter desacordos co secretario internacional no ano 1959 sobre o tema da guerra nuclear. Porque isto é un tema moi importante que O dos quería... alienígenas non era preocupante, pero o da guerra nuclear. Isto vou non mencionar porque é un tema bastante importante, porque claro, os comunistas da época eran contrarios á guerra nuclear, pero no caso do posadismo e de Posadas en concreto, non. Senón que él non estaba en contra da guerra nuclear, senón que estaba a favor e a consideraba necesaria para acabar co capitalismo. Joder, Posada escollendo ben todo o tempo na súa vida, Todas as boas, en cada encrucillada collía a elección boa, Posadas. Joder, puto Homero, tío. Posadas era partidario da guerra nuclear porque dicía que argumentaba que a guerra nuclear ia destruir o capitalismo e achanaría o camiño para o socialismo, ademais. Home, no, claro, destruir o capitalismo e todo o demais. Sabes? E finalmente, como os trotskistas, os posadistas separouse do secretario internacional no ano 1962 para formar a Cuarta Internacional Posadista. O sea, xa non será Cuarta Internacional, senón Cuarta Internacional Posadista. Saltáronse as tres anteriores, sabes? Entón, Eu aí vexolle falta de ambición. Eu directamente diría por a Quinta Internacional. Adiantándose, roubándolle esa marca, Igual... indo á oficina de patentes. Facer a sexta e así evitaste facer unha quinta. Pasas directamente a secuela e logo se vai mal, podes facer a precuela e dicir, no, que esta salió mal e volvemos ao original. Bueno, Exacto, tío. ou a interespacial. A primeira interespacial posadista. Bueno, seguro que hai un chiste despois desto, no, deixámoslo para dar aí. Seguramente. Pois na Cuarta Internacional Posadista buscaba un pouco introducir elementos da ufoloxía pois no que é o pensamento marxista. Sostiñan que o comunismo permitiría o desenvolvemento das viaxes interplanetarias e concluían que os visitantes extraterrestres de outros planetas debían vivir en sociedades comunistas altamente avanzadas e estaban obrigados a axudar a comunistas terrestres a levar a cabo a Revolución Mundial. Entón, normalmente a figura de... Como, a ver, perdón, no. O sea, asumía que os alienígenas todos eran comunistas, pero por que non axudaban? Por que non axudan os alienígenas? No, concluían Porque que... non estaban contactados. Claro, concluían que debían estar, o sea, que como eran avanzados, necesariamente tiñan que vivir Eran comunistas. Entón, por este motivo, tiñan unha obrigación de axudar aos comunistas terrestres para levar a cabo a Revolución Mundial. O sea, entendo que o plan era contactar os aliens para decirles, aquí estamos, me choio. É que viñeron, non? Claro. Joder, unha cousa verdadeiramente meritoria dos comunistas é que é probablemente a única ideoloxía do planeta que se atrevería aínda que sexa só unha persoa do planeta, se atrevería a facer este salto lóxico, porque non me imagino ni sequera o Papa de Roma dicindo, bueno, os alienígenas todos seguramente sexan cristianos, pero en cambio os comunistas sí que dirían, no, seguramente sexan comunistas. A verdade é que sí. Sí, mérito. Pois bueno, resulta que a finais dos anos 60 pois existe unha serie de represións nos países latinoamericanos e Posada mesmo tivose que exiliar en Roma no ano 1968. Pero é nos anos 70 onde alcanzan a autoridade da figura de Posadas, que nos anos 70 normalmente as súas teorías sobre a posibilidade dunha intervención extraterrestre en asuntos terrestres
captaron a atención do público e da comunidade política. Normalmente, Mentres estaba en Italia, non? efectivamente, normalmente os seus discursos que estaban cargados dun ton apocalíptico e revolucionario e converteron nunha figura polarizante tanto dentro como fora da esquerda política. Non sei se polarizante é a palabra, pero O sea, que era como o como se chama? Sáleme Capitán Termaria, pero non é Capitán Termaria. É o tío este que Algo fai de os Ourense. podcasts. No, é o tipo este que fai os podcasts de Alien. Capitán Tartaria, Capitán Tartaria. Era Mr. Tartaria, Tartaria. Mr. Tartaria, Mr. Tartaria. Era o Mr. Tartaria da súa época. O Mr. Tartaria da Italia dos 70, todo con máis estilo, a verdade. Normalmente, pois, Posadas sostiña que nun contexto de guerra nuclear de loita de clases, a intervención dos seres extraterrestres podría desencadenar unha revolución mundial e establecer unha orde socialista na Terra. Cría fermemente na superioridade moral e tecnolóxica das civilizacións e abogaba pola necesidade de establecer contacto con eles para avanzar a cara a un futuro de xustiza e de igualdade. Toda esta ideoloxía de J. Posadas comezou o seu declive a finais dos anos 60 despois do seu exilio e convertese un pouco pois nunha especie de secta que rendía culto a un líder. No, Posadas. Posadas, ¿Dónde ¿dónde te te sentaste, sentaste? Posadas? Te sentaste en la secta. Aínda que o ensaio sobre... Non se podía saber. Normalmente o texto máis famoso de Posada é un ensaio sobre os ovnis que fixo no ano 68, pero aparte dos ovnis tamén estivo obsesionado cos delirios de grandeza, a crianza de nenos, a mortalidade revolucionaria, a vida comunitaria e fortemente disciplinada e a moralidade sexual, porque, bueno, boa parte do seu núcleo de intelectuais foi expulsado por varias faltas de disciplina sexual a mediados dos 70. O cal fixo que nos últimos anos, pois, o posadismo case un puñado de mozos europeos. Como ten que ser a carta que te manda Posada botándote do grupo por falta de disciplina sexual? A verdade é que sí. O sea, joder, varias páxinas de Posada explicándoche, mira, este ritmo de pajas que levas non é aceptable para o trotskismo, algo así, sabes? Non sei. En fin. No ano 1971 é cando se marca o final de Posadas porque morre dun ataque cardíaco en Roma. E a partir deste momento é cando pois o poseísmo remata no olvido, ata que no ano 2020 un periodista norteamericano, un xornalista norteamericano investigador que se chama Gitlitz, escribiu un libro que se chama I Want to Believe, Posadismo, UFOs e comunismo apocalíptico, que foi publicado pola editorial británica Pluto Press a comezos do ano 2020. Entón, pois, É que asumo que te mandaron directamente a túa casa o primeiro exemplar, vaya, porque é o libro que escribiron para ti, básicamente. Efectivamente. A verdade é que non o merquei ainda, pero estou interesado despois de verlo aquí en mercado. Será fillo de puta. Finxe que o liches, polo menos, faito interesante. No, pero leerei, no, prometo. Bueno, normalmente Posadas, pois, no mesmo texto do que falaba dos ovnis do ano 68 que falei antes, que é o máis famoso, falaba que realmente non hai que prestarlle tanta atención ao tema, senón centrarse nos problemas concretos que as persoas se enfrentaban, non? Posadas, ao creer que os extraterrestres visitantes son naturalmente non violentos, pois xa están aquí para observar, argumenta que os humanos deben pedir que interveñan para resolver os problemas da Terra. Por exemplo, para suprimir a pobreza, a fame, o desemprego, a guerra e darlles a todos os medios para vivir con dignidade e sentar as bases da fraternidade humana. Non. Realmente os medios para lograr esta fin permaneceron dentro da corrente principal trotskista e incluíron terminar co capitalismo, tamén coa burocracia dos estados obreiros e establecer unha sociedade socialista. Realmente, unha frase que vou dicir de Posadas, que está no ensaio, é que di: a burguesía non ten ningún interese ou perspectiva de buscar desenvolver a sociedade. Só preocúpase polos bens materiais dos que pode sacar ganancia e, por tanto, da perpetuación e a extensión da propiedade privada. Isto limita a súa comprensión e impídelle pensar. Mesmo a información sobre os pratos voadores é fantasiosa, como moitas veces sucede, a súa base histórica é correcta.
Así que como vemos, pois Joder. O sea, resumindo, a burguesía de producir a tal ben ahora. De Alice ni puta idea. De Alice ni puta idea. No, o sea, é como este meme de a primeira, o sea, un debuxo dun cabalo super realista, a metade da frase, joder, é todo guapísimo e ao final é como un cartoon que fixes correndo, sabes? A frase desbarranca un pouco cara ao final, sabes? O da, pero bueno. e xa está. A verdade é que non teño nada máis que dicir, isto era todo. Esto Eu estaba acordo pensando. Di, que hai un libro que tampouco lín que se chama Socialismo de Medio Mundo. E basicamente defende a teoría de reconcentrar a poboación humana en medio mundo e outro mundo deixalo a monte para que se regeneren os ecosistemas e así pues, salvar a crise climática, digamos. E este libro, dentro da promo que fixeron para sacalo, sacaron un videoxogo, pero tipo minijuegos, que era unha especie de xogo de xestión no que ti tiñas que en 30 anos salvar o mundo. Declarábante o presidente mundial e tiñas que xestionar de acordo co Parlamento para salvar o mundo, non? E tiñas varias faccións. Estaban os ecologistas, os totalitaristas, os capitalistas e os aceleracionistas. E doutras propostas do Partido Aceleracionista, unha delas era o contacto con extraterrestres. É que ten todo o xeito, quer dicir, I want to believe. forzar todos os nosos recursos sobre unha cousa que non sabemos se pasa, pero bueno, se pasa, guai. No, aparte o rollo era que iba como escalando a cousa, non? Primeiro propoñíache bases na Lúa, despois mandar a produción industrial á Lúa e despois crear un ascensor lunar e xa por último buscar contacto con razas alienígenas. Total, xa estamos na lúa, temos todo posto ali, que máis dá? Non había un cómic que incluso non sei se era de Super López, de feito, que os extraterrestres eran como os españois, que tiñan como os españois viñendo a América. Imagino que sería unha alegoría da conquista de América. Pero me que era de Super López. Entón como que os extraterrestres tiñan como esa sociedade así imperial, non? Claro, é que Posadas ten moita confianza nos aliens comunistas, pero perfectamente podían chegarnos os aliens todos de Madrid, sabes? En plan... Bueno, chicos. tamén hai creo que tamén hai un cómic de Super López onde os alienígenas son como ultraliberais. Soame, non? Creo que me soa, como se chamaba? Bueno, digo logo o título, se me lembro. Non sei, este coñecemento fondo sobre Super López que me lanzas a cara de repente, a verdade me pillo un pouco descolgado, pero confío en que Super López puido facer ese... Mira, agora digo o título cando saiba. Bueno, e despois tamén está este universo paralelo de Superman, que é o Red Superman, que ao final é un alien que ven a axudar o desenvolvemento da Unión Soviética. Efectivamente, no Red Superman o alienígena máis famoso do planeta é literalmente unha... Bueno, no, o comunista máis famoso do planeta é un alienígena, basicamente. Tamén cadra bastante. Porque no fondo, é verdade que ahora escoitando o de Posadas, así en frío, parece un pouco locura, as cousas como son, sinto, Darío, pero é unha premisa que a ciencia ficción sí que ten explorado de maneiras máis indirectas, non tanto como afectaría esta posibilidade na política real do século XX, pero sí un pouco como en utopía. E penso, por exemplo, que en Star Trek medio se asume que a Confederación Galáctica ten un funcionamiento semi ou pseudo comunista ou comunitarista. Ni sequera xa se asume, xa se di directamente en algún... Dice directamente, alguna película non de forma directa, pero implícita. Eso, bueno, de maneira implícita, sí. E no fondo entendo que a ciencia ficción o faga porque é un elemento que está un pouco imbricado coa propia ideoloxía comunista, non? Que é esencialmente utópica e no fondo, pois, postos a imaginar un escenario ideal no futuro, por que non un escenario de convivencia intergaláctica con outras especies, non sei, tamén... Non hai nada na propia ideoloxía que o impidan. Evidentemente non leron a Marx, pero podemos traducir o Capital, non pasa nada. Ese Marx era un alien... Aí o deixo.
Eso está máis visto, porque a premisa de calquera figura histórica importante era un alien está Reptilianos. exploradísima. Mira Beyoncé. Beyoncé claramente non é reptiliana. Pero esos non son alienígenas, son do fondo da Terra, non? É o rollo. Sí, os reptilianos son os que teñen o cerebro así primixenio moi desarrollado e son como líderes. Aí hai un temiña racista horrible de Obama e Beyoncé casualmente. Pero... casualidade? Non vexo ninguna cousa. Son de Texas os dous, non? Sí, deben de ser. Ahora, Mark Zuckerberg tamén sería un reptiliano. A ver, Bueno, como pero Mark Zuckerberg parece, sinceramente. sempre que hai unha sociedade avanzada que non sexa branca, sempre son aliens os que usan. Pois moi ben, despois desta exploración do posadismo que comezou como unha historia de pobreza na infancia. Gústame as seccións de Darío porque sempre dedica moita máis parte que ningún dos outros tertulianos do Tigre ás infancias dos personaxes. Sempre nos fala como largo e tendido de como de pobres eran cando eran pequenos. Supoño que tamén hai un pouso marxista nesta... Efectivamente, xa decía materialismo dialéctico, tío. As condicións materiais unen a tu ídolo, sí. Pero ata os 10 anos, a partir de aí xa, bueno, Claro. contamos que era xogador de futebol e tal. Metía golazos e tal. Pasamos xa á seguinte sección do Tigre de hoxe. O que había un poquiño máis de tempo que non estaba convaleciente era eu, así que vamos a ter o placer de pasar a segunda edición da sección que encetei outro día e que ten por nome A Humanidade Madia Levo. Repito, xente, que o nome está aberto. O nome está xente aberto a que o debatamos e que o cambiemos, porque é un nome de mierda, son consciente de que é un nome moi malo, pero isto é unha sección que, como vamos a ver agora, é colaborativa, así que tamén estou aberto a me propoñades nomes, por favor, propoñedes nomes, por favor, propoñedemos. Sabes que podíamos facer? Rubén. Sabes que podíamos facer? Un ranking de nomes. Para a seguinte propoño os nomes e escollemos. Bueno, Rubén xa tivo o placer de participar na primeira edición de A Humanidade Madia Levo, mais vamos facer unha pequena explicación por se algún dos nosos ouvintes non saben de que vai isto, é porque Darío e Violeta non saben de que vai isto. A Humanidade Madia Levo é unha sección na que de maneira colaborativa no Tigre do Futuro vamos a facer un ranking das 100 mellores cousas da historia da humanidade. O mecanismo basicamente é dual, na medida en que eu escollo os elementos, eu vos traio cousas e vos escolledes en que posición da táboa se coloca. Non podedes traer cousas vos, porque aquí o que as escolles son eu, pero eu non vou ter opinión sobre en que lugar aparecen dentro das 100 primeiras. Reglas da Humanidade Madia Levo. En principio, o que intentamos é que sexa colaborativo entre vos, neste caso vos os tres, se chegades a un acordo sobre en que posición queredes colocar a cousa, sobre en que posición queredes colocar a cousa, pois esa que queda, e no caso de que non cheguedes a un acordo... Isto lembra moito o capítulo do Simpson, cando vai a Conan, creo que se chama, só a música, o tipo está bailando, el intenta bailar e di tipo, no, solo yo puedo bailar. Pois isto é literalmente así. Só ti podes bailar. E que fai o tipo así, como movendo as mans. Joder, porque teño linguaxe verbal, xente, e estou sendo xulgado por isto, vale? Nun programa de radio. Non, é porque só ti podes ter cousas. Claro. Entón, vale. Nós non podemos bailar, só podes bailar ti. Pero vos escolledes o ranking, Claro, Claro, vale? trae a música. Eu traio a música, vos bailades. Repito, se non alcanzades, se alcanzades un consenso, colocamos onde queirades a cousa, e se non alcanzades un consenso, fago unha media aritmética así aquí a vuela pluma e cae onde cae. Segunda regla, a colocación das cousas é
está escrita en pedra. Unha vez se colocan, non se poden mover, non as podemos mover hoxe, non se poden mover outro día. Unha vez son colocadas no programa, están aí para sempre, porque senón isto se convirte nun pipote e non acabamos na puta vida, vale? Vamos facer un pequeno repaso. Na anterior edición da Humanidade Medialevo colocamos creo que como 5 cousas e van por esta orde. A que aparece máis alto no ranking é o alcantarillado no posto 26. Despois, a capacidade humana de suar no posto 39. Andar en barco no posto 49. A capacidade dos seres humanos de lanzar cousas no posto 61, que me parece que está baixísimo, pero bueno. E o efecto placebo, que está no posto 94, vale? Un pouco para que... Diríades que iso é literalmente un resumo deste podcast? Os ríos de barro de Philip, o efecto placebo da miña sección, lanzar cousas, pois podería ser perfectamente de calquera sección. Sí, podería ser miña. Eu intento que sexan temáticos, vale, xente? Intento traervos cousas que vos interesen para que poidades ter opinións. Entón, vou vos propoñer algunhas cousas máis e vamos a colocalas. Eu teño algúns argumentos en defensa de por que traigo estas cousas, pero sodes libres de atacalas, defendelas da maneira en que queirades. A primeira cousa que traigo para hoxe en a Humanidade Medialevo son as especies. Que opinamos das especies? De algún en general ou o concepto de especie? No, o concepto das especies, de ter comida que só ten por función facer que outra comida este máis rica. Pero as especies tamén son unha comida en sí, algunhas. E tamén Exemplo. conservan. Home, o coco en pó, o coco normal é O unha coco en comida. pó é unha especie. É dubidosísimo Home, que sí, o coco joder. en pó sexa unha especie. Como non vai ser unha especie? Non, Non me porque é un jodes. coco. É unha fruta. E comerías coco en pó el sol. Algúnas especies se utilizaron tradicionalmente como conservante e algunha tamén en realidade ten unha función un pouco para camuflar. conservante de maneira indirecta. Ou para camuflar os malos olores, ¿no? Tamén, os olores Efectivamente. fortes. Que no fondo tamén é unha conserva, pero de maneira indirecta. Esta carne non a comemos porque cheira un pouco a mierda, pero bueno, se lle botamos isto, ainda ben se come. Pero tamén hai moitas en plan o jengibre, o como se chama? Non é o comino, é a outra. Como se chama esta Cúrcuma. laranxa? Cilantro. A cúrcuma. Todas esas tamén son antiinflamatorias, entón teñen como un puntiño por exemplo, a canela é antiséptica. Cando tes unha ademais- planta que se lle pudren as raíces, botaslle un pouco de canela, como nova. E ademais os É que hai nomes. un... Os nomes. O qué? Cilantro, cardamomo, cúrcuma. Son nomes Xa, que- potentes sempre. É que un elemento que o punto que traía Violeta, creo que un punto a favor das especies, que é como unha maneira de tomar medicina que seba para rica, sabes, que como o elemento este de que os jarabes estean ricos, tamén me parece un elemento a favor das especies. E o outro rollo que trae Rubén me gusta, porque é rollo, as especies traen como tamén nas propias palabras os sabores de outras plantas do planeta, que iso é un punto guai. Sí, como que comes comida con certas especies e como... estoy en Asia, estoy... É un pouco como comida comida cosmética, ¿no? En plan, que non é necesidade básica, pero que engade ese extra de vida, de vidilla, de ben. É un flex da humanidade. En plan, xa desenvolvemos a comida, Vamos sabemos sobrados. cociñar, pero vamos a facer un esforzo de traer dende a outra punta do planeta esta cousa para que isto este un pouco máis rico. É que sabes que pasa? É como a xente que xoga moi ben un deporte, por exemplo, lembrome da xente que xoga moi ben o baloncesto, e en vez de meter unha canasta normal ou facer unha entrada normal, empezan a facer florituras, ¿no? É un pouco así. Precísalo, non, pero mira que guai, No. sabes? Pero É un que, punto joder. civilizatorio, digamos. Exacto. Moi ben, entón, as especies en que posición quedan no noso ranking de a humanidade medialevo? Pero Non eso... me podo por onde creer as que o placebo colocamos? estea tan baixo, estou enfadadísima. Eu tamén, a min pareceume fatal que o placebo este aí. De feito está aí porque o primeiro disco de placebo é do ano 94. Mira, este é o criterio. Que horror. Vale, o sea, vale. Onde colocamos as especies? Pero é sobre 100, non? É sobre 100, sí. Eu diría As que xa están baixas, ocupadas. porque en realidade, a ver, No 95. sí, ¿no? Bordeaux do placebo. No 95. 91.
Subímolo un pouco. A ver, sí, no, un pouco mellor porque teñen ese doble, non é simplemente de adorno, teñen esas propiedades terapéuticas tamén. Entón eu igual lles daba un 70. Pero, Eu compro 70, uf, Mira que eu 70. pensaba no 20 ou unha cousa así. O sea, o Sí. 60 hasta o no, 20. que va, tan alto non, oh. Bueno, depende, hai especias que... Claro, que dentro das especias eu poría algunhas Claro, pero porque cervezas non falamos da especie que máis che gusta, Son en Darío. xeral, Falamos do claro, son en concepto das xeral, especies. pois igual eso indica que quero baixar un pouco. Tamén vos digo, esta conversa estamos tendo a nós, estamos valorando as especies así porque temos a orixe que temos e a cultura que temos. Sen duda. Claro, ti sen pregúntalle duda. a calquera das miñas amigas que son indias aquí onde poñen as especias. É que non non comen sen especias porque din isto non sabe a nada, vaya basura, sabes? Entón, isto tamén é un tema sesgado, non? Pero a humanidade medialevo Bueno, está feita por quen o fai. Non podemos tampouco Xente sair de nós branca mesmos. galega. Que Pero horror. date conta que Por esa orde. a carreira tecnolóxica para traer especias desde outros continentes é moi respetable. A verdade é que sí. Eu valoro eso tamén. Bueno, Entonces, veña, consenso, forzamos o consenso. Que número? No 68. 68. 65, 65. 65? Estamos de acordo? 71, quedamos na mitad. Pero iso porque somos brancos. Vale, 68 entón a media. Quedan no 68 as especies. A mí pareceme baixo. Sin, digo, ahora que xa está feito, podo comentalo, eu porías máis arriba. Pero bueno, é a miña opinión. Pero está aquí, non se valora a miña opinión. Seguinte cousa, elemento para Nos podemos humanidade. A seguinte cousa para a humanidade medialevo que traigo son as almofadas. Que opinamos das almofadas? As almofadas. As almofadas. Número 1. As A almofadas. verdade é que é un dos mellores inventos que existen. A mí parece má hostia. Participa un pouco das especies no sentido de que non é estrictamente necesario para Como que dormir. non? Ti dormiches en almofada máis de 2 días seguidos? Suerte. No, a verdade que non. Incluso no festival fala coa funda do saco. Pero é por falta de costumbre tamén. Aquí estamos falando desde a cultura, outra vez. A ver, Hai moitas culturas que dormen sen almofada. Home, eu digo que o básico é dormir sin almofada. bueno, hai, O o sea, digo que un na Idade Media e na prehistoria igual facían almofadas con palla ou cousas así, non? Nen idea. Cal é a historia da almofada? Claro, eu aquí non o busquei, sinceramente. Da outras cousas busco, pero puxo todas as almofadas. Pero sí que podemos tirar un pouco de etimoloxía. Claro. E o feito de que sexa palabra de orixe árabe dá pistas de que igual é como unha cousa que apareceu na nosa cultura na Idade Media ou a alta Idade Media, vaya. Bueno, atención, Inventáronse no 7000 antes de Cristo. Esa é a primeira almofada que se coñece, que era basicamente no antigo Exipto, era unha almofada de madeira, toma ya. De madeira. Bueno, De serrín igual, Eso de é unha serrín. almofada. Bueno. Aceptamos pulpo como animal. Un poquinho. Mesopotamia. Sí, que fuerte. Pero só era de xente rica. Ollo. Sí. Claro. Claro, que É que, a almofada Simbolizaban é unha- estatus. Perdón. Burgueses. Claro, entendo que a almofada é unha comodidade que aparece xa con sociedades asentadas e dentro de clases elevadas que poden permitir pensar en como dormir máis cómodo. Supoño que estuvera traballando na terra ou carretando pedras ou que fora, o último que lle importaba é como estar máis cómodo porque iba a chegar. Xa, é que tes unha casa, tes un sitio onde durmes todos os días, presupón un pouco de estabilidade, non? Pero pasa que eu penso, sinceramente me acaba de sorprender o do 7000 porque non sei por que pensaba como un invento medieval a almofada, pero non ten todo o sentido, porque é casi un impulso natural o rollo de poñer os brazos para non ter que apoiar. E de feito ti ves bueno, a simios en xeral dormindo e poñen o brazo. Que loco. Aquí Claro, estou por vendo eso. aquí a imaxe dun gorila destes espalda prateada, así, todo pancho, coa cabeza enriba do Bueno, brazo. pois Joder. aí está. É unha É unha tradición milenaria, é unha tradición milenaria. Pero é unha Non, que é ser un un- flex, poderías facelo co brazo, biolóxica. pero queres facelo con outra cousa. Non, esa é Claro. o que digo. A ver, Sí. repítenos algunhas que estean aí polo medio tirando para arriba para comparar. Temos o alcantarillado no 26 Bueno, e suar no sodes uns 39. frikis. Suar non é unha invención. Claro, Non son todo invencións, non son todo Vale. invencións, son Ai, que cousas vale. da humanidade, son cousas relacionadas coa humanidade. O efecto tan placebo tampouco é unha invención. pero os animais tamén súan.
No, case ningún animal súa. Sí que Esa súan. cousa, Os moi cabalos poucos animais súan. súan. Aos cabalos e hai como 5 animais máis que sudan, é unha cousa rarísima. Os cabalos. Os gorilas, digo que Pero bueno, Sí, xente, todos os nesto falamos no outro programa. Estamos falando das almofadas. chinada. Almofadas, onde as colocamos? Eu poñería Pois- entre o 40 e o 50. Do 50 para arriba. 28 por debaixo do alcantarillado. No, Como vai estar por debaixo do alcantarillado? o alcantarillado é máis importante que as almofadas. Na vida de quen? Na miña non. Home, salvarse algo máis Bueno, vivo. Porque levas tamén a vídeo para o alcantarillado. Non estamos pensando isto a longo prazo. Que preferides, alcantarillado ou almofada? Eu almofada. O alcantarillado. Buf, é que, claro, non me imagino cagar nun oco. A técnica de Violeta acaba de ser bastante tramposa porque só con vinculada directamente co alcantarillado e xa está asumindo que é top 20, sabes, top 30, unha cousa. Sí, sí. Ben. Eu simplemente analizo as vosas xogadas porque eu aquí non opino. A nivel de necesidade básica, ti podes estar en medio do campo sen alcantarillado, pero que utilizas todas as noites para dormir? O brazo. Algo de palla, o brazo, algo, pero non é o mesmo. Non é o mesmo porque estás acostumbrada a esa comodidade. Igual que estás acostumbrada a comodidade Do alcantarillado. váter. Consenso. Onde nos colocamos? Entendo que top 30. Sí. O sea, está discutindo como que vais poñer por debaixo do 30. 29. 29. Eu estou de acordo. Bueno, vale. Nada, pois 29. As almofadas vanse para o 29. Estou bastante de acordo. A ver, é que por favor. Vale, a seguinte cousa para a humanidade medialevo é ser capaces de estar quietos de pé. Non sei se vos pasou algunha vez. Isto entendo que requiere un poquinho de explicación pola miña parte. Non sei se experimentaches algunha vez estar quietos de pé durante unha longa estancia, en plan, estar durante 20 minutos de pé pensando nos micromovementos musculares que está facendo o voso corpo para ser capaces de estar de pé erguidos, de microsequilibrios, de micromovementos, e te fai moi autoconsciente ata o punto de que case te desequilibras e te resulta incómodo. Toda esa subrutina de fondo que estás facendo o cerebro todo o tempo para que non te caigas, penso que é unha cousa que hai que valorar. A ver, Estar quietos de sinceramente, pé. se nos poñemos así, isto é menos importante que andar en bici, ou menos sofisticado que andar en bici. Andar en bici é moi espectacular. Andar en bici non saiu, non está colocado. Pero, Andar pero- en barco saiu. A bipedestación, todo lo que se diga es pouco sobre a bipedestación. Pero iso é non exclusivo da humanidade tampouco. Non falamos de cousas que sexan exclusivas Ah, da vale. humanidade. A mí non é ten pa por qué. tanto. Canto tempo estás de pé? A ver, se vas a un concerto, vale, guai. Pero aparte diso, ou a un museo. Ou faz cola na que nos Joder, falábamos antes do eurocentrismo, dice, estar de pé, solo no museo. Eu, sinceramente, non me parece imprescindible. Se fose socialmente aceptable, eu faría cola sentada. Violeta en contra de toda a evolución humana para estar erguidos. Eu Pero se interesa fora sería un fai moitos maravilloso. anos, ese fora fai moitos anos poría no final, pero despois de xogar o xogo este o Co-op, creo que se chama. Poñería igual, Sí. igual no top 10 o poñería. Porque imagínate que non te podes estar de pé, é que a mí encanta estar de pé, é unha das cousas favoritas É verdade. miñas. Non me gusta sentarme. Entón, imagínome poder estar de pé, que pego un tiro nos collóns, tío, que non... Non me esperaba Vida esta non tiene pequena sentido. fiestra a intimidade de Darío, pero estou de acordo, estou E moi a prol. se non podes poñerte de pé, non podes facer peso morto. Claro, Xa, Entonces, perdese... non podes catabolizar. É que... a recosidade vaise polo sumidoi. Eu viviría sentada, pero choices. Ben, pero é importante, gústame termos, o sea, é importante que teñamos diferentes criterios, porque agora temos que facer consenso. Onde colocamos estarmos de pé. Pero dis de pé estático. Claro, Ou de ok. pé movendo. Sí. No, Estático. a capacidade de estar quieto e en equilibrio. Ou sexa, de pé. que sen iso Era ti. poderías estar de pé movéndote, ou sexa, non é algo imprescindible. A ver, é un pouco difícil. Intento que valoremos só esa capacidade mecánica, non a totalidade do movimento, porque senón Digo porque- entendo que sí que sería demasiado Digo, OP, non? porque Pero- estando de pé tamén estás facendo un movimento.
Sí, pero só ese movimento. É como outro día valoramos lanzar cousas, a capacidade de lanzar proxectiles, hoxe valoramos estar de pé quieto. A ver, a de proxectiles canto é? Porque a min esa pareceme moi secundaria. Lanzar cousas quedou no 61. Madre mía, altísimo. Para mí está baixísimo, pero bueno. Pero baixísimo. Pero baixísimo. Estar de pé ten que estar no Pero top 20. ben. Estar de pé. Onde o colocamos? Veña, xente, que se non se nos dá... 50 nos dan para as arriba, uvas. my opinion. Para min top 20. Son 20 lo veo, Top 20, 50. Entón movémonos alrededor do Buah, que exagero. 30 e poucos. Bueno, 17. pareceme 32. de 30 para 32. baixo e de 50 para arriba, my opinion. No, espera, no 11. Pero está baixado 32 Por qué? a 11 polos dous palitos de pé. A menudo subnormal. Que horror. Vale, 11, 17. E ti, Violeta, onde o colocabas? Eu do 30 para baixo. Entre o 30 e o 50. Vale, entón, O 30. entre o 30 e o O 50. 31. Pero que claro, do 30 ao 31. 50 hai un montón, vío. No, o 41. Dou marxe Porque para así que é, esa as- negociación. O 41. Vale, porque así entón... No 41 é o señor de pé e a silla dada a volta porque non Ou o necesita- 51, que nunha silla é de pé. Tamén moi ben. 51 pareceme de consenso, pero a mí pareceme baixísimo. Pero bueno, a ver, no, opinión eu real dixen fora da eu, broma dos números. Pero eles dicían máis alto, entón non ten sentido que sexa máis baixo do meu máximo, que era 50. No. Polos números que me dicides, estou movéndome entre os 10 alongos, 20 e poucos. Que horror. 21. Bueno, como discrepo, vedes? pero da igual. No, A min vale, me rodicio. veña, dalle. Rubén, Ven, 21. Estar quietos de pé vaise para o 21. Joder, vamos moi mal de tempo. A idea era facer 10 por sección, pero vamos a ver se facemos 4. Facemos unha ronda ultra rápida de 30 segundos máximo cada un sen negociación. Sen negociación, pero é que sen negociación perdese todo o carácter democrático Pero da podemos humanidade dicir os mundial. números en plan, como todos a ver. Unha lonja. Como na bolsa, como na bolsa. Para baixo. Soja. Compre. Bueno, vamos a fazer un máis. Veña, rápido. A seguinte- Rápido. O seguinte que temos para a humanidade medialevo son os fines de semana. Número 1. Que opina? Puf, Os fines top 20, de semana. Os fines de semana. Top 20. É que a asistencia ao fin de semana implica asistencia. Estamos asociados ao traballo. Darnos toda a semana. Xa, Esa é a trampa, ve. Arma de doble A humanidade filo. medialevo oblígamos a reflexionar. Os fins de semana son un invento do capitalismo. É verdade. Aí o deixo. Por iso é Eco, doble eco. filo. A ver, é verdade que, por un lado, os fines de semana son como unha das grandes conquistas sindicais que non teñen tanto tempo. Creo que a lei do descanso dominical en España, se non recordo mal os temas, é do 1905, 1906. E o sábado nin sequera é xeralizado para todos os traballadores, pero bueno, máis ou menos é xeralizado. E entón, en certa medida, nos parece unha cousa moi boa porque descansamos, e é verdade que é como unha tal, pero, de alguma maneira, é como a banana que te meten para que te olvides de que estás metido nunha xaula, non? Entón, que opinamos dos fines de semana? Un 80. Un 80! Bueno. Pareceme ben. Estou de acordo co 80. Que dicides? A ver, vamos a reflexionar. Os fines de semana molan. Non nos caigamos na trampa dos argumentos. Non. 80, eu de 80 non subo. Estamos en serio poñendo no 80 os fines de semana. É que depende de que entendes por fin de semana. Porque venres sábado domingo ou sábado domingo. Dende que saes de traballar a todo luns pola mañá. Claro, pero entón pode ser un día entón, se traballas o sábado. No. Dende o venres que saes de traballar ata o luns pola mañá. Ese é o fin de semana. Na miña opinión. Pois, non un 80. pretendo ser dogmático. Un 80. Pero Un clarísimo. 80? Clarísimo. Estáis todos de acordo cun 80? Me estás falando dunha persona que traballou sábados e domingos pola tarde. E... Nada. Xa, probablemente escollín o día de traer para a humanidade medialevo fin de semana que máis abaixo iba a puntuar, sinceramente. Sorprendidísimo. Creo que é a hot take máis forte dende que fixemos a humanidade medialevo. Pero enténdese que é porque non habería semana laboral sen fines de semana. Entón,
O obxectivo Bueno, sería que non houbese semana laboral e alegría. Vou traer un contraargumento. Previamente o capitalismo existía algo parecido ao fin de semana. Por exemplo, os xudeus co sabat. Entón non é necesariamente só unha cousa capitalista. No, pero... Nun escenario post-capitalista probablemente teríamos algo parecido a días libres organizados. Quero creer. Pero aí neste caso era para crear comunidade, non para que ti tuveras que Descansar. recuperarte para volver á maquinaria de producción. Pero tamén o podemos valorar como dentro do concepto de fin de semana. No, Un 80, Roicio. Non lo compro. Non intentes convencerlo ao contrario. Nada. Marcha para o 80, porque aquí o programa facedelo vos. Mira que dolido Madre este. mía. Estou doridísimo. Poñer os fin de semana no número 80. O sea, está por debaixo. É que Da está por habilidade de lanzar cousas. Está por debaixo de tomar canela, tío. O sea, que me parece. O sea, que Evidentemente. Me parece. Ti date conta que para que ti teñas un fin de semana guai, hai moita xente que non o está tendo, porque está pringando. Ai, nada. A humanidade Madia levo. Nada. Pois moi ben. Ou non. Despois deste... É que non o supero. Pois moi mal. Despois desta bofetada na cara a toda a loita sindicalista dos últimos 2 séculos. Sinceramente. No, perdona, non é unha bofetada na cara ahorita sindical. No. Estou falando eu. Solo yo puedo bailar. No, perdón, di Rubén, tío. Que eso, tamén a xornada de 8 horas é unha gran victoria sindicalista e la respetamos e la valoramos, pero sigue implicado de estar 8 horas dedicadas a outra persona. Evolucionemos. Tedes que vivir coas vosas escollas. Pasamos á última sección do Tigre do Futuro de hoxe. A que había máis tempo que mantiña a súa saúde impenetrable era Violeta, que non se pon mala dende o verán pasado, non está mal. A pesares de traballar con nenos en edade escolar de 9 a 5 todos os días. Menos os fines de semana. Bueno, esta fin de sí, pero outras non. Pois moi ben, Bio, túa é a última sección. De que nos vas a falar hoxe? Pois hoxe vou voltar a traer a sección de Freud debe morrer e vou falar do electroshock. Tu dors encore à mes côtés. Les deux soleils sont levés. Comme chaque matin, j'ai de la chance. Quería facer a sección un pouco máis interactiva, porque senón pode ser un pouco peñazo, non? Entón, se vos parece ben, podo facer algunha pregunta que é retórica, pero non, por favor, participade, por favor. Despois douvos a resposta oficial. Entón, o electroshock, digamos que é un dos nomes polos que se coñece a esta técnica. Que é? Que opinades que é? Ou que pensades que é? Por favor, non o busquedes. Un saúdo. A ver, basando ben no meu coñecemento de cultura popular, era o rollo de meterte electrodos na cabeza para a través de pasar como fortes correntes eléctricas no teu sistema neuronal ou, bueno, máis ou menos o teu sistema nervioso. Creo que a idea é como cambiar un pouco os circuitos teus cerebrais e cambiar determinados aspectos do teu comportamento, da tua personalidade, non? Algo así. Pero os electrodos metenchos na cabeza ou poñenchos en riba, como é? Poñenchos en riba. A idea Nas películas. A idea é como cando lle pos o palillo ao Tamagotchi. Para que resete. Non estou nada contento con como está o puto Tamagotchi pedíndome de comer todos os días. Cando malcriabas, palillo. É como darche como os xoguetes esos que tes que dar corda. Pois os electroshocks, pero para darlle corda ao cerebro. Darlle corda. Hai 6 meses que non che damos un electroshock, vaiche tocando outra vez. Bueno, pois, ollo que eu creo que teñen que ser, que eu saiba, teñen que ser como cada X tempo os electroshocks. Ah, sí? Creo que sí.
ou polo menos eso era na miña cultura popular. Vamos. A ver, isto digo dende a barra do barco palillo que dixo Rubén do Tamagotchi, pero... Descubrirémolo na sección de hoxe. Bueno, o Electroshock, a verdade é que todos os... pensaredes que non, pero todos os comentarios que fixechedes son bastante acertados. Por suposto. Básicamente... Estou canso de acertar. Sí. Básicamente, o electroshock ou a terapia electroconvulsiva ou TEC, como se coñece a día de hoxe, que é ECT en inglés, é basicamente provocar unha convulsión, como unha crise epiléptica de maneira artificial, a unha persoa. Eso é a terapia electroconvulsiva. Ostras. A día de hoxe non se sabe por que funciona. Entón todo o que comentabas ti dos cambios de circuito non sei que, non se sabe. Hai moitísimos estudos en ratos, non sei que tal, non se sabe exactamente por que funciona, pero funciona. Entón hai cambios tanto estructurais como a outros niveis que se descubriron, sobre todo pois cambios nas neuronas, cambios na posición das neuronas, cambios no tipo de células que hai no cerebro, pero non se sabe moi ben, claro, como o cerebro é o gran descoñecido, a día de hoxe non sabemos que implican esos cambios a nivel conductual, ¿no? Ou a nivel do sistema nervioso. Entón, é basicamente iso, póñenche normalmente uns electrodos, pode ser en ambos lados da cabeza ou nun lado, hai como distintas correntes e distintas escolas, e xeran... correntes, lo pilla. E xeran esa crise convulsiva. Entón, eso é... Pero é un ataque epiléptico, literalmente un ataque epiléptico. É Que forte. xerar unha crise epiléptica tónico-clónica xeralizada, é dicir, unha descarga en todo o cerebro que che xera unha convulsión. Que forte. Básicamente. Entón non se sabe, xa vos digo, non se sabe por que funciona. A min, cando eu me formei, dicíanme, no, es que claro, haces que las neuronas descarguen todas al mismo tiempo. Entón, pois, desa maneira, é verdad, desa maneira... Descarguen, como descarga, lo pilláis? Madre mía. No. Desa maneira, todas as neuronas, incluídas as que ao mellor non están producindo algunhas cousas en certas patoloxías mentais, estos son todo teorías old school, descargarían a vez, entón sería como unha liberación brutal de neurotransmisores que aumentarían os niveis de moitos neurotransmisores. Se pensades en como funciona, por exemplo, un antidepresivo, a maioría deles evitan que ti elimines a túa serotonina, que a recicles, ¿no? Entón aumentan os niveis de serotonina. Non é que ti estes deprimido e teñas os niveis baixos, como se creía anteriormente, pero evitan que ti os elimines, co cal aumentan os niveis. Entón, se ti estás facendo iso de maneira súbita, pois hai unha descarga brutal deses neurotransmisores. Esa é unha das teorías, ¿no? Que forte, que forte. É que sona tantísimo a cando chamas o informático non sabe arranxar e che pide que apagues e volves a encender. Literal. É que é, plan, seguramente se apagamos e volvemos a encender, es arranxe solo e todo volva ao seu sitio e punto. Reiniciar Como el... cando Guillermo Rodicio che di quitad os cascos ao de poñer, ¿ves? Sí, básicamente. Que loco. Pois sí, e o que dicía Darío tamén é verdad, que moitas veces, na maioría de casos, precisas o que se chaman TECs de mantemento, que é que non é o tratamento inicial, está moito máis espaciado, pero tes que facer cada X tempo como unha terapia electroconvulsiva de recordo. Non en todos os casos, pero en algúns. E non afecta, o sea, cal é a dinámica aí, porque para que volves a facelo ao longo do tempo? Para que non se te devolva a desequilibrar ou... Claro, porque os efectos non se manteñen no tempo. Non se sabe para manter o efecto. Claro, para manter a melloría e non ter unha recaída. Que loco. Claro, que me estaba imaginando un pouco como a ruleta das personalidades, en plan, veña, vamos a meter aquí electroshocks ata que sexas entrepreneur, sabes? No, iso non. Ya nos gustaría moitas veces ter algo que fose un tratamento inmediato de algúns problemas de personalidade, pero non é tan fácil. E cada canto tempo se adoitan facer, en plan, igual unha vez cada ano, cada 6 meses? Inicialmente hai distintas escolas. Aquí en Reino Unido fanse, na etapa aguda, ao principio de todo, fanse 2 veces por semana. Pero sei que en Estados Unidos fanse 3 veces por semana, depende do país. E despois, a nivel de mantemento, creo que son despois cada 6 meses e despois anualmente. Pero depende do protocolo. E claro, que pasa? Que eu tamén estou oxidadísima nisto. Os TECs non se fan aquí a nenos. Eu nunca vin que a un neno lle fixeran un TEC.
Entón, pois, tampouco teño o meu coñecemento super ao día. Pero sí, Entendo máis que ou menos haberá- son os protocolos. Entendo que hai como unha idade de risco. Bueno, pois non, mira, e isto é moi importante, que moitas veces dis, buah, pero a cando se fai un TEC, no? Ou cando se... En que casos creedes? Bueno, antes de nada, o TEC faise a día de hoxe, pensades ou non? Polo que estás Home, dicindo, entendo que sí. Infírese do que estás dicindo, pero verdadeiramente se me preguntas hai media hora, digo, no, é unha cousa superadísima, xa non se fai, é unha cousa invasiva, pero parece que sí, por lo que estás contando. Home, que eu saiba sí que se fai nalgúns casos. Bueno, Darío é enchufado porque probablemente yo contei algunha vez. Pero sí que se fai. Curiosamente, moita xente pensa que o TEC pois sería, eu que sei, para un home de 35 anos sen ningún tipo de problema médico e tal. E, de feito, algúns dos casos nos que se usa como primeira liña é, por exemplo, en mulleres embarazadas. Que? Porque, claro, En serio? darlles medicación para o problema de saúde mental que teñen xeraría malformacións no feto. Entón, ese é un dos casos What? nos que o TEC podería ser a primeira liña de tratamento. Claro, porque afectas ao sistema neurolóxico da máis sen tocar nada do feto. Sí. Que tolo. É un Que trallazo guai. e a correr. É que é moi efectivo e moi rápido. Entón tamén se pode utilizar en casos nos que haxa un risco inminente. Imagínate unha persoa que se está intentando suicidar a diario de maneira gravísima e que un antidepresivo tardaría en facerlle efecto, pois imagínate, 3 semanas, 4, un Claro. mes, 3 meses. Ou xente que non come, que está tan deprimida que ten o que se chama catatonía, que non come, non bebe, e poñerlle algo a nivel endovenoso non se pode porque tería moitísimo risco. Riscos de... Entón pode ser outro caso, ¿no? Xente que non é nin capaz de tragar a medicación e que podería morrer de inanición. Ostras, que movido. O sea, é como un tratamento de urxencias Claro. no ámbito da saúde mental. É como unha especie de... Sí, pero na maioría de... CPR, pero mental. Sí. Pero na maioría de casos utilízase cando hai algo que é pois resistente ao tratamento, cando ti probas con medicación ou ben cando a medicación está contraindicada polo que sexa, alerxias, problemas médicos, xente maior, en avós e avoas tamén podería ser a primeira liña por todo o tema cardíaco, tema Claro. renal, todas esas cousas. Ou en emerxencias, pero normalmente é como segunda liña cando algo non responde a Non medicación. funciona. Non se fai en todos os países, creo que en Eslovenia non se pode facer, pero en moitos sitios aínda se continúa facendo, pero cun protocolo hai comités de TEC, entón pois hai como moitísimos profesionais que se teñen que poñer de acordo en que TEC está indicado, non é unha cousa que se toma a lixeira, non? Pero sí, que se facendo. Deixouse de facer nalgún momento, porque teño a sensación, claro, son destas cousas que chegan un pouco ao debate público moitas veces como toqueteadas e manoseadas, pero sí que teño a sensación de como que foi unha cousa máis ou menos utilizada bastante durante unha época da medicina ao século XX, despois desapareceu e quizáis agora se volve a empregar, ou nunca desapareceu de todo. A ver, sempre houve moitísimo estigma asociado, claro, cando pensas nun TEC pensas en manipulación, no, pois iso, anulación do individuo, castigo, o típico de alguén volou sobre o nido del cuco, este tipo de películas hollywoodienses que fan xo TEC para deixarte alelado, para anularte, no? E sí que é verdade que hai algúns hospitais que non o fan, non se fai en todos. Por exemplo, hai algúns hospitais, coido que son no sur de Madrid, que por sistema non fan terapia electroconvulsiva. Entón, bueno, segue habendo moito estigma, e sí que é verdade que hai como moito medo aínda, porque claro, é unha cousa moi aparente, non? É xerar unha convulsión a unha persoa. Entón, eu creo que hai moita reticencia a nivel profesional e a nivel social de falar diso. Eu cando lles dixe a miña familia que no meu hospital facían terapia electroconvulsiva, fíxose como un silencio incómodo na mesa. En plan, vale, que tortura de Espeña. Claro, non entendían nada. E despois empezas a explicar como funciona, os casos, etcétera, e os resultados que ten, a verdade é que é bastante espectacular. Porque sí que é verdade que en depresión severa ten un 70% de resposta. Estamos falando de depresión que non responde a nada, que é gravísima, de xente que está, bueno, que se atopa moi mal. Cando os antidepresivos, bueno, hai resultados varios, pero creo que era un 60% de eficacia en todos os tipos de depresión. Non só na severa. Entón, claro,
pois é que é unha técnica moi efectiva. Que bestia. Bueno, entendo que, como todas as tratamentos, ten contraindicacións, evidentemente, Sí, pero claro, falamos deso, de casos un pouco extremos, non? É como a última liña de defensa, non a última... Bueno, a última cousa a que recorres porque as outras non che funcionan. sí. Porque entendo que sí que ten como contraindicacións fortes Por tamén de, bueno, suposto. pues ao final estás... E efectos secundarios, como todo. A medicación ten efectos secundarios, todo ten Xa. efectos secundarios. Efectos secundarios, pois, imaginade, dores de cabeza, dor muscular, que máis? Pois, Queimaduras. problemas cardíacos. Faise, por certo, con anestesia xeral. Ah, vale. Ias preguntar lógico, algo, non? Rubén, dime. Queimaduras. Si pode chegar a producir queimaduras. Como No. as... Non, iso é moi importante porque anteriormente, pois, era en plan, ala, alegría, unha corrente eléctrica ou o que sexa, pero non había control da dose, non había control de onde se aplicaba a corrente eléctrica, non había control de nada, entón a xente tiña unha convulsión completamente descontrolada, tiñan un montón de efectos secundarios, podían ter un montón de complicacións, incluso fracturas de osos. Ostras, Entón, a en día de serio? hoxe, o TEC faise con anestesia xeral, para que os músculos non se contraian. Claro. Co cal, pódenche poñer un protector bucal e o que fan é, moitas veces poñen un manguito destes da presión hinchado nun pé para que ti vexas como o pé se move, vexas cando empeza, cando remata a convulsión, pero dunha maneira segura, sen que a persoa se dé a golpes co que está ao seu redor. Entón, hai un relaxante muscular e unha anestesia xeral, co cal, calquera cousa que contraindique ten os riscos da anestesia, non? Unha anestesia moi curtiña, de 10 minutos, pero toda enfermidade que contraindique unha aplicación de anestesia vai ser contraindicación de Xa, TEC. sí. E despois o tema cardíaco. Como o corazón xa sabemos que funciona con correntes, pode haber complicacións cardíacas se tes Lógico. algún problemiña. Claro, marcapasos. Sí, claro, un Claro, marcapasos sí, eu creo que marcapascos nada. non poderías facer. Non sei se en contraindicación absoluta, creo que sería relativa, pero eu asumo que non. Non me lembro a ver. Un pouco como os efectos secundarios que pode ter un ataque epiléptico, non? En Sí. xeral, claro. Pero Básicamente os... hai un moi sonado do que a xente se queixa moito, que é a amnesia. Sobre En serio? todo amnesia retrógrada. Eu escoitei pois xente que tiña sobre todo amnesia reciente, que non se lembraban da maioría de cousas que pasaran nas 2 semanas previas a terapia electroconvulsiva, e hai xente que di memoria autobiográfica, pois que había eventos como moi relevantes na súa vida dos que se esquecían. Isto había moito máis risco antes, cando era unha descarga completamente incontrolada, pero sigue sendo un risco moi real, sí. Que entendo que isto é unha das cousas interesantes que ten tamén é este tema de que hai algunhas áreas da medicina, a neuroloxía quizáis a máis prototípica, non? Nas que o coñecemento médico avanza máis por resultados que por coñecementos causais, non? É como non sabemos exactamente moi ben como funciona isto, pero vamos un pouco vendo como vai resultando e vamos toqueteando pois, parámetros. Por exemplo, teño un primo que é anestesista e sempre che conta que non comprendemos moi ben que significa dormirse, pero sei que se poño este líquido nesta zona, Claro. tú te durmes. Entón teño que estar controlando porque non sabemos verdadeiramente o que pasa. Claro. Xa está. Bueno, esta é a próxima pregunta que vos quería facer. Como credes que se descubriu o electroshock? Pola silla eléctrica. Tiña Darío, a sección aquela de Darío dos tipos que lles caían rayos encima. De repente un estaba deprimido e saiu contentísimo. A ver, teño, por un lado, a hipótese do accidente e por outra a hipótese de pois unha época moi positivista, cando estaban descubrindo a electricidade e dixeron, isto seguro que vale. Como a Esto crema funciona Nivea, pa ¿no? Que todo. miña avoa trataba absolutamente todo nesta vida con crema Nivea. Estás triste, crema Nivea. Tes a pel seca, crema Nivea. Vas á playa, crema Nivea. Quédanche, Bueno, a ver. apretanche os zapatos, crema Nivea. Apunto a crema Nivea para a humanidade medialevo, va. Uno. Ua, uno. E os balóns Nivea, que? Os levos Nivea puntúan alto, eu tamén podría ser o sea, dicía da broma do xenios que caía rayos, pero igual un electricista traballando na electricidade tivo un pequeno ataque, sabes, se notou un cambio neuronal importante, non sei. A ver, isto é como a pregunta de saber como se descubriu que algo era venenoso.
Pois que alguén comeu e morreu, Claro. pois isto igual. Alguén morreu. Alguén deu Alguén morreu. un electroshock que xa está. Xa estaba curado. A ver, resólvenos a dúbida, Vir. Bueno, este é un dos descubrimentos que dis é bastante serendipia, pero ao mesmo tempo é bastante sofisticado para a época. Descubrirse en 1934 porque estaba moi de moda este principio hipocrático de que hai dúas maneiras de curar enfermidades. Unha delas é facendo o contrario da enfermidade e outra maneira é dicir que se pode curar unha enfermidade co seu oposto ou co seu igual, que é un pouco o que venden os da homeopatía, que, bueno, é un pouco... Ciencia. En fin, Científico. que é o principio de similia similibus curandur, que é o de, bueno, este principio de que lo parecido cura. Entón, en 1934, un señor chamado Ladislas, que me parece un nome bastante guai, Cambiou unha J posada tamén, sabes? Ladislas J. Meduna. Pareceme un nome bastante elegante. Joder, puto amo. O Jota sinceramente. tiña posadas. Eu engadiría a Ladislas a humanidade mediálevo. Pois Las islas. estaba observando cortes de cerebros no microscopio e viu que había máis densidade dun tipo de células no cerebro de xente que tiña epilepsia cando comparaba con xente que tiña esquizofrenia. Entón dixo, Ostra. o mellor se lles dou epilepsia aos que teñen esquizofrenia, 1934, isto é moi heavy. O mellor se lles dou epilepsia. Non me parece unha razón de peso como para chantarlle electricidade a ninguén na cabeza, A ver, que che eran os diga? anos 30, todos sabemos que pasou Todo nestes vale. anos. O Ladislas podía bailar. Pois, basicamente, decidiu inxectar un líquido que xeraba crisis convulsivas e viu que había unha persoa que se atopaba moi mal e que mellorou moitísimo despois de 2 ou 3 aplicacións. Entón, pois, empezouse a refinar a técnica e un equipo de médicos italianos empezaron a dicir, bueno, mellor, en vez de facer isto, porque tiña, imaginade, moitísimos efectos secundarios, era unha cosa brutal, endovenosa, bueno. Claro, que o facían con un líquido. Claro, un líquido que un medicamento que xa non existe, que xeraba crisis convulsivas. Medicamento con 4 ou 5 comillas polos lados, sabes? Digamos unha sustancia. E despois, Sí. un equipo de médicos italianos empezaron a refinar a técnica, pero experimentando en animais, experimentando en cadelos. Entón, empezaron poñendo 2 electrodos, poñían un na boca e outro no ano. E empezaban a dar correntes eléctricas, pero viron que, claro, que desa maneira, como estaba atravesando o corazón de norte a sur, pois provocaba paradas cardíacas. Entón, pois foron refinando a técnica pouquiño a pouco. Quitaron primeiro da cabeza, pero co do ano solo non funcionaba. Exacto. Fallaba a toma de terra. Así, así inventáronse outras cousas. Ben, pois despois empezouse a expandir a técnica por Europa e Estados Unidos e, en clínicas nestas 2 localizacións empezouse a popularizar máis nos anos 40. Entón, pasa o que pasa sempre. Empeza a poñerse algo de moda, resulta que funciona e empeza a probarse pa todo. Pero ata o punto en que intentouse aplicar para curar a psoriase e para curar as úlceras intestinais. A psoriase. Bueno, Joder, un dermatólogo que vía que a súa carreira non levantaba, digo, vamos a intentar unha cosa. Por que? Non se sabe. Joder, imaginas que o curase? Imaginas que curase a psoriase? Sería increíble, en realidad. Sería espectacular. Pois sí. Que valía a pena intentalo só polo efecto. Como? Que valía a pena intentalo só polo efecto, sabes? En Polo plan, drama. joder, mira esta cousa. Claro. Pois sí. E nada, isto era, pois, tech asilvestrao. Tech sen ningún tipo de control, doses brutais, unha cantidad de efectos secundarios terribles. Entón, pénsase que, debido a estas como versións iniciais do tech, pois é onde se gañou a súa mala fama actual. Estas son as teorías de por que ten tanta fama e está tan estigmatizado. Non sei. Supoño que iso é Hollywood é o feito de que unha cousa tan aparente, non? É que claro, é como un método moi drástico para tratar algo que non podes ver, que é o problema da saúde mental. Hai unha cousa aquí guai, elevando un pouco a cultura pop,
que na miña mente o electroshock era moito máis antigo. Non sei por qué, tiña a sensación de que era como unha cousa de medicina decimonónica, sabes? En plan, histeria Sí, sanguijuelas, histeria e electroshock, sabes? En plan, en cando se inventou a electricidade, inventamos isto. E tal como explicas, é unha cousa puramente de século XX, nin sequera de entrada en primeiros anos, xa un pouco entrada. Tirando a medias. E hai aquí un elemento que me gusta porque pasoume, hai un par de anos lín unha versión que fixeron o galego do Frankenstein de Mary Shelley. E me sorprendeu, bueno, non me sorprendeu, non? Pero decateime ou chamoume a atención que na versión literaria do Frankenstein non se emprega nada a electricidade, é unha cousa de pura, é unha cousa de puro ciruxán e tal, si que hai como un elemento gótico e tal. Pero estou pensando, claro, que probablemente o elemento de electricidade para o rollo de traer a vida o Frankenstein probablemente das películas de primeiro Hollywood do anos 30, porque estaba no imaginario colectivo xa esa idea do electroshock como algo que estaba na moda, que estaba nese momento desenvolvéndose. Pode ser. E, por certo, vede Poor Things, é boísima, por favor. Buah, buenísima. Todas a ver Poor Things, que viva. Moi interesante. Non como unha especie de secuela, máis que unha reimaginación de Frankenstein, imagínamo como unha secuela, en plan, o doutor volveu a intentalo e desta vez saíulle un herdeiro. E claro, a partir dos anos 50, un pouco o que comentabas de as modas e tal, a partir dos anos 50 empezouse a facer con anestesia, pois para evitar todas as complicacións de osos rotos, confusión, problemas de golpes, moratóns e todas estas cousas. E a día de hoxe, aínda que se faga con anestesia, xa digo, con esa excepción de o mellor poñer un manguito de aire para que se vexa a convulsión nunha parte do corpo, no pé, etc. Ponse un protector bucal tamén, por se acaso os dentes tendes a forzar, claro. Pois ten tensión os músculos da boca, claro. Pois sí, este o TEC xa vos digo que é bastante controvertido porque ten moi mala fama, hai moita xente que fala dos efectos secundarios, sobre todo o tema da amnesia, pero creo que é importante falar deste tipo de cousas, ¿no? para aclarar un pouco o que está comprobado que funciona, as cousas boas que ten, as cousas non tan boas que ten. Xa vos digo, segue sendo unha cousa bastante controvertida, pero creo que é importante traelo para que a xente aprenda pois as cousas boas que ten, as cousas non tan boas, e tamén o feito de que se siga empregando a día de hoxe. Creo que é un tema pois interesante para traer e facer un pouco de divulgación. Eu podo falar en primeira persona. En primeira persona? Sí, o sea, non me fixeron un electroshock como tal, pero sí que participei nun experimento da universidade que era sobre percepción ou influencia de electricidade, non me acordo moi ben o que era o experimento. O caso é que eran 2 días, e os 2 días tienes que resolver unha serie de problemas, e un dos 2 días metíanche electricidade no cerebro a moi baixa escala, e no outro non che poñían. Así que me acordo que o protocolo para mandar electricidade iba subindo moi gradualmente. Rollo que era unha electricidade mínima, e acórdome que tuveran problemas para encontrar o meu mínimo tolerable. Porque, o sea, o medidor era no metro que a corrente estaba chegando ao sitio que debía chegar, o dedo índice facía así. Respondía. Ostras, en serio? O dedo índice respondía, daba un salto. Digo, fagoche así como se isto non fora un audio, non? Bueno. No momento na que a electricidade chegaba, non tiña que chegar, o dedo índice reaccionaba. Era moi loco, porque ti non estabas sentindo a corrente, pero de repente vías que o dedo movíase solo. E nese momento, Claro. a que facía a proba, era parte dunha tese, estaba preocupada porque empezaba a subir a electricidade, estaba acercándose ao límite mínimo perjudicial, digamos, e non era capaz de mandar unha electricidade. Non sabemos se era porque tiña un cráneo moi hidroso ou se non estaba dando no sitio, pero acórdame que estaba facendo a tese e chamou a tutora en plan, mira, que non lle está... Tremenda resistencia do Rubén á electricidade, xa sabedes, xente. Sí.
Igual era Magneto, Rubén. Pode ser. Eu quería facer un comentario desto do electroshock, porque unha das experiencias que tiven así a nivel literario, non personal, porque nunca me fixeron un, que eu saiba, pois... Que eu me lembro. que me lembro. Igual teño amnesia Tivo unha selectiva, pequena amnesia, olvidou o electroshock. pero non sei se lichedes o libro de La doctrina del shock, que é de Naomi Klein. Creo que no prólogo ou nos primeiros capítulos fala de como electroshocks que facían, creo que era en Canadá, Soame, na fronteira con Estados Unidos, que non sei se era creo que era a CIA que facía electroshocks como de proba, pois para testear pois certas capacidades, non sei se a nivel de tortura, non sei se a nivel de tortura ou nivel médico, eso xa non me lembro moi ben do libro porque li non fai 1000 anos, pero falaba de que había entrevistaba unha tipa ou falaba un caso unha tipa que tiña como a casa chea de cachetiñas de tabaco e ali escribían cada cachetiña de tabaco cousas para non olvidarse, porque debía ter amnesia desta de secundaria dos electroshocks. Entón a tipa non se acordaba de cousas, tiña que escribilas nas caxiñas de tabaco para lembrarse de cada cousa, non? Ostra. Un Pero rollo claro, isto era memento, nos anos... Claro, isto era nos anos, non sei, igual 40 ou 50 serían, que Sí, imagino que non serían como sona un hoxe, pouco a esta época onde a CIA estaba un pouco obsesionada con control Desatada, mental, nos anos digo. 60, sí. O MK Ultra e todas estas historias. Os psicodélicos, non? E tal. Sí, Os aliens. efectivamente. Hai un debate moi interesante para a xente que non lle importa escoitar cousas en inglés, que non é todo o mundo. Hai un debate moi interesante dun hospital de aquí, do Maudsley, que fan cada 3 ou 4 meses un debate acerca dun tema polémico de saúde mental. De feito, dentro de 2 semanas van facer un da legalización do cannabis. E despois suben todos os debates grabados en vídeo a web. Entón, hai un moi interesante da terapia electroconvulsiva. Hai unha persoa a que lle fixeron terapia electroconvulsiva que fala da súa experiencia e dos efectos secundarios que notou e todo iso. Entón, creo que é moi interesante porque unha cousa é o que di pois a literatura, os papers, a xente que se dedica a psiquiatría e a facer isto, e outra cousa é o punto de vista da persoa que o recibe, que hai experiencias positivas, non tan positivas. Entón, creo que é moi interesante. Podemos poñer o link Sí, na descripción do verdad. episodio. Poñemos o link, mándamo despois e poño. Verdadeiramente eu creo que é unha cosa moi poderosa porque acabas de describilo e penso que nunca escoitei a ninguén dicir tal cual, mira, sí, fixeronme unha serie de electroshocks por un problema de saúde que tiven e melloroume moito ou axudoume neste sentido, ou bueno, teñen esta cousa mala, pero a verdade é que estaba nun momento moi mal e me compensou, sabes? O que pasa coa iatroxenia, non? A veces pois os efectos secundarios son inevitables, pero estás nun punto na vida onde estás disposto a pasalos, porque pois é un problema grave. Eu coñezo un xefe de servizo que sempre dicía, se algunha vez me deprimo, a min non me fagas perder o tempo con medicación, a min face de Metec directamente. Joder. Xefe de servizo, Haciéndose el guai. Tamén che digo, Ricio, que o feito de que ti non coñeces a ninguén que te xera nada do electroshock e tal, é porque basicamente a saúde mental era un estigma, entón moita xente non creo que a xente dixera por ele alegremente, non, si, estaba tan mal que me fixeron un electroshock. Xa tamén é certo que sí. É un tipo de terapia que non é como tomei este anticoagulante que ben me sentou, sabes? Non é o mesmo. Xa. Eu coñezo a amiga dun amigo que llo fixeron porque estaba preparando unha oposición e precisaba mellorar inmediatamente. Entón, pois, dixo que estaba desesperada, que quería algo que solucionase as cousas xa rápido e fixo, sí. Que forte. Que guai. Agora ata teño ganas de un electroshock, Que horror. Soa xa o Tigre de The Omens e iso significa que chega ao seu fin un novo episodio do Tigre do Futuro. Saímos hoxe do Oráculo vivos, que non é cousa menor. Aguantoume a voz durante todo o episodio e quero dar hoxe en particular as grazas ás miñas cómplices do Oráculo que me axudaron neste pequena travesía polo deserto da Gorxa.
Se vos gustou e non vos queredes perder as seguintes entregas do Tigre do Futuro, podedes inscribirvos en iVoox, Spotify, Apple Podcast, YouTube ou en xeral seguir o que facemos desde A que cheira papá. Emplazamos vos xa para o seguinte tigre que quen sabe o que agarda ali. Un saúdo e ata a próxima. Tigre, tigre, quen te pode deter? Fai no pedazos e bañate no que quede